Ola, boas tardes a todos, a todas. Imos comezar moi brevemente este 13º simposio da Asociación Galega de Editoras, que ven sendo xa para nós nesta casa unha cita anual que se reitera cada ano e da que nos sentimos non soamente especialmente satisfeitos polo feito de que eles nos escollesen como anfitrións, senón que, ademais, tamén satisfeitos porque unha actividade que xa ten 13 anos, non son poucos anos, non? Ten xa unha longa traxectoria, pero, ademais, unha longa traxectoria de bastante éxito, tanto nas sesións que se desenvolven aquí como no impacto que teñen... Isto fai un ruido horrible, non? Como no impacto que logo teñen no día a día no tecido cultural que nos ocupa, pois para o Consello que se siga escollendo pois esta casa como a casa de todos para vir aquí a falar e a debatir, pois non pode máis que ser un motivo de satisfacción que quixera trasladar tanto aos organizadores deste ano como ao público presente, non? Non vou ser eu quen fale de como se desenvolven estas xornadas, nas que sempre se procura, ademais, unha participación plural de todos os axentes que, de alguma maneira, teñen que ver con este mundo da lectura, non somente os creadores, senón os editores, os xestores, os animadores, dinamizadores, etc. Falarán eles de como a conciben e como a queren presentar este ano e como a queren presentar cara adiante. Simplemente, antes de dar a palabra ás dúas persoas que me acompañan na mesa, que representan as dúas entidades organizadoras da convocatoria deste ano, quixera reiterar a satisfacción de seguir colaborando con a Asociación Galega de Editoras, porque, non somente polo labor diario que eles desempeñan dentro deste país, intentando, como outras asociacións similares, intentar cohesionar este tecido cultural que tanto nos preocupa, senón tamén por esta iniciativa que esperemos que o número 13 sexa un gran número, xa se sabe que o número 13 ten sempre algo de especial, non ten por que ser malo, que, por tanto, haxe unha 14ª edición que esperamos. Doulle tamén a benvida a esta casa representando a Eva Morales, Beatriz, digo Eva BDBA, que representa a Consellería de Cultura, vamos a dizer, de Educación do Concello de Santiago. Como sabedes, a parte de compartir edificio o Concello de Santiago, o Consello da Cultura, esperamos poder compartir moitos máis proxectos e ter unha relación non somente institucional frutífera, senón tamén máis sólida e máis trabada entre as dúas institucións do que foi en anos anteriores. Acollevos a todos vós como asistentes a esta casa que esperamos que sexa a vosa e desexo o maior éxito nesta 13ª edición, igual que nas anteriores. Vai intervir en primeira vez ela e logo vai Xosé Ballesteros a inaugurar realmente a xornada de hoxe. Gracias. Boas tardes a todas e a todos. Efectivamente, represento o Departamento de Educación do Concello de Santiago. Debería estar aquí o concelleiro de Educación, Manuel Dios, pero se pola tarde teñen sesión plenaria e xa están en plena sesión e entón non pode asistir. Nos tamén, como coorganizadores deste simposio, nos sentimos orgullosos de poder compartir tamén con vos todo o que ten que ver coa lectura, coas editoriais. Se coñecedes un pouco a nosa trayectoria desde o Departamento de Educación, levamos moitos anos facendo campañas de animación á lectura e, concretamente, cunha das editoriais que teñen traballado moito o tema de animación á lectura, que é Calandraca, e en cada convocatoria participan alrededor de 5.000 escolares e profesores do municipio de Santiago e da comarca, e é unha campaña que está tendo cada ano maior aceptación e moitísimo éxito non só entre os profesores, sino tamén nas familias que durante as sesións de sábados participan de forma moi animada nas propostas que se fan. O concelleiro quere, de alguma maneira, dar traslado tamén á Asociación Galega de Editores e ao Consello de Cultura Galega
pois esa posibilidade de seguir colaborando, porque entendemos que é importantísimo seguir traballando no tema da lectura, na animación, implicando moitísimos colectivos, non só os profesores, os escolares e as familias, sino tamén a todas aquelas profesionais que están involucrados neste ámbito formativo da lectura. E, polo tanto, pois queremos que, igual que con Calandraca, pois temos esa relación de tantos anos e tan fructífera, pois que podamos ampliála pois a máis axentes que están traballando tamén de forma moi empecinada neste tema da animación á lectura e da lectura en xeral. Moitas gracias. Bueno, boas tardes. En primeiro lugar, agradecer ás institucións aquí representadas, a unha por acollernos na súa casa durante tantos anos e espero que continuemos nesta relación así de usufructuarios, de alguma maneira. Tamén a Beatriz, en representación do Concello, que por primeira vez é unha entidade tamén colaboradora, e agradecer tamén a Cedro, que desde os inicios axuda para que estas xornadas de reflexión, este simposio, poda levarse a cabo. E, en segundo lugar, quero agradecer sobre todo os primeiros compañeros e compañeiras que traballan nas editoras, nas empresas editoriais galegas, polo esforzo, moitos deles despois da súa longa xornada de traballo estar hoxe aquí, e, sobre todo, os que non sodes traballadores ni traballadoras das editoras, porque facedes un esforzo tamén a maiores por acompañarnos. O primeiro simposio hai tempo que se realizou. Eu creo, se non me equivoco, que foi o 2 de decembro de 2004. Seguramente os veteranos membros das editoriais que xa daquela estaban organizando o simposio, seguramente Fran Alonso en Xerais e Víctor Freixanes, que creo que anda tamén por aí atrás, antes o vin, por aí, sí, o gran mestre dos editores, terán recordos daqueles inicios do simposio. Eu, se me permitides así unha pequena visión, eu creo que o simposio realmente se convocaba polas editoras para saber cantos éramos. Sobre todo por eso. E o responder aquelas preguntas que se facía siniestro total, quen somos e, sobre todo, onde vamos. 10 anos ou 12 anos ou 13 anos despois, seguimos facéndonos as mesmas preguntas. O simposio é un lugar de encontro e reflexión para os profesionais do sector do libro, tanto para as persoas que traballamos no mundo editorial, como para todos os que conviven con nós neste frágil ecosistema tan complexo e variado. A primeira edición tratou a historia da edición en Galicia, o libro galego e a lectura no século XXI. Xa choveu desde aquela. Viñeron despois outras edicións nas que se debatiu sobre a relación do libro coas novas tecnoloxías de comunicación, sobre o papel das bibliotecas e o seu lugar, o seu eixo e a súa capacidade dinamizadora, sobre os mercados do libro, sobre a internalización do libro galego, sobre o presente e o futuro do libro digital, sobre o fomento da lectura, sobre a propiedade intelectual na sociedade digital, sobre o futuro incerto das librerías, sobre a relación da produción literaria cos medios de comunicación e o ano pasado, quero recordar que foi sobre o futuro das feiras do libro en Galicia. Na presente edición, quisemos facer incidencia en algo que eu creo que normalmente quedaba nun segundo plano, e é exactamente sobre a lectura. O lema, un presuposto a priorístico, case unha presentación de boas intencións, é ler para comprender o mundo, porque pensamos que sin lectura non pode haber comprensión, e sin lectura tampouco hai reflexión. Ao longo das seguintes horas, os que estades aquí hoxe e mañán se incorporarán, compartiremos as propostas e as experiencias de voces autorizadas que abordarán a lectura como unha práctica de ocio intelixente frente ao actual deslumbramento do mundo digital ou virtual
e esa desgana lectora cada vez máis generalizada na nosa sociedade. Falaremos das utilidades ou non da lectura, das fórmulas para reenganchar os adolescentes, falaremos das novedosas formas de atraer a novos lectores, das experiencias de éxito ou de fracaso dos clubs de lectura, dos traballos e as funcións das bibliotecas, do papel fundamental da biblioteca escolar e, como non, tamén das librerías. Mais, sobre todo, este simposio, esta edición, pretende ser un encontro para facer un eloxio da lectura. E para iso temos convidado a grandes figuras da escrita e tamén da palabra, para que poidamos gozar da súa mestría. Sabemos que faltan voces que representan a sectores importantes do sector do libro, por exemplo, a ilustración, o deseño, a imprenta, a traducción, a corrección, a crítica, pero o programa non dá para máis. Quizáis, cando sexamos quen, entre todos, entre todas, de conseguir que o goberno galego se decida, por fin, a desenvolver a lei do libro e da lectura, aprobada por unanimidade polo Parlamento de Galicia o 27 de decembro do ano 2006, quizáis daquela teremos ocasión de falar de continuo e non como excepción de como abordar a tarefa máis apasoante para todos nós, conseguir que Galicia chegue a ser un país de lectores e lectoras. Porque, permitídeme que lea un fragmento do preámbulo de dita lei. Entre os indicadores do nivel de vida dunha sociedade, aqueles que sinalan as posibilidades de acceso das persoas aos bens culturais teñen unha importancia capital. O apoio ao libro, a lectura e a industria que o sustenta é hoxe máis necesario que nunca, o detectarse tendencias proclives á pasividade no consumo de produtos culturais. Defender e facilitar o achegamento da poboación á cultura e o libro como seu referente fundamental garante o desenvolvemento democrático e solidario da sociedade, así como a participación activa, crítica e creadora da cidadanía. O libro é, en definitiva, unha fonte de liberdade persoal que posibilita unha actividade intelectual plena e fomenta o respecto á pluralidade e á diversidade cultural da humanidade e das súas culturas e linguas. Como vedes, non hai nada que inventar. A ferramenta xa está deseñada e as súas instruccións son ben claras. Hai exactamente unha década que esta lei foi aprobada. Así que só nos queda ser optimistas e agardar que dentro doutra década a lei do libro e a lectura non sexa tan só un papel guindado ao lixo da historia. Sexamos optimistas e disfrutemos dos libros e das boas lecturas. Queda inaugurado o simposio. Moitas grazas. Sabedes que simposio ven do grego, Platón tiña un diálogo famoso, simposio era non só unha reunión para falar e debater, senón tamén para beber. Despois da primeira intervención, alá ao redor das 6:15, teremos ocasión de beber, aínda que só sexa agua e café, no piso de abaixo. Estades tamén convidados. Cando queiras, Xavier, en paz.
Sí, señor. Kiko, senta. Kiko, senta. Moi boa tarde a todas e a todos. Se o lema deste 13º simposio O libro e a lectura da Asociación Galega de Editoras é ler para comprender o mundo, non podía ter mellor comezo que coa chega de quen lle leva dedicado tantos anos á docencia, á escrita e á animación á lectura. Alguén para quen contar unha historia é o acto máis sublime de amor que coñece. Falar de Xavier do Campo é a tarefa máis sinxela e gratificante e a vez tamén unha das máis complexas que se poden encomendar cando na figura deste chairego inspira un remuño de afecto e de admiración, de respeto e de cercanía. Mais aínda, dáse o caso de que a presenza de Xavier do Campo é frecuente en lerias literarias dun certo nivel, e que son, ademais, moitas as persoas que deixaron o pabillón ben alto en faenas introdutorias nas que el era o protagonista. Se aínda por riba, entre os que exerceron estes mesteres, atopamos o inesquecible Agustín Fernández Paz, é misión absolutamente imposible superar ese listón. Non se pode artellar mellor presentación para Xavier que a fermosa laudatio que Agustín lle dedicou en xuño de 2014 en Castro de Ribeiras de Lea con motivo da homenaxe na súa terra que a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega lle organizou ao noso ponente. Recoméndovos encarecidamente a súa lectura. En 10 epígrafes, Agustín trazaba un certeiro retrato sobre Xavier que abranguía as súas múltiples facetas. Narrador oral, voraz e apaixonado lector, escritor honesto, ilusionado e ensinante, convencido promotor de lectura, amigo con toda a grandeza desa palabra, amante da boa mesa e da boa cociña, entusiasta da comunicación, orgulloso das súas orixes, militante da patria, da lingua. A voce leva nas súas raíces o ADN desa terra que o veu nacer. E foi gracias aos seus pais e a veciñanza próxima que xermonase nel dende a nenez a que considera a etapa máis interesante da súa vida, a paixón polas historias que tanto gozaba de escoitar. A súa antena parabólica non só ficaría engaiolada polo poder da palabra verbalizada, senón tamén polo poder da palabra impresa. Dar así coa obra de autores da literatura infantil e xuvenil europea tan emblemáticos agora, pero tan descoñecidos aquí ata hai non moitos anos, Gianni Rodari, Roald Dahl, Lewis Carroll, Astrid Lindgren, Michael Ende, marcaría o camiño literario que andaría desde 1986, cando publicou o seu primeiro libro ata a actualidade. Libros como aquel primeiro, O misterio das badaladas, prologado polo propio Agustín, contribuiu a abrir unha prometedora fenda nas letras galegas, especialmente no territorio da literatura infantil e xuvenil. En moitos dos seus títulos, o tándem que forma con Xosé Cobas é o exemplo perfecto da simbiose entre texto e ilustración. A narrativa e o ensaio didáctico e pedagóxico serían tamén outros xéneros que explorou con notable éxito. Do seu prestixio como escritor dan boa conta aos lectores que admiramos a súa prosa. Un recoñecemento que se traduciu en numerosas e importantes distincións. O Premio Feira do Libro da Coruña no 89, nese mesmo ano o Premio Emilia Pardo Bazán do Ministerio de Educación, o Premio Rañolas no 94, o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil no 95 por Cando petan na porta pola noite, incluído a Semade pola Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez entre as 100 mellores obras literarias do século XX. A presenza na lista de honra da IBI, tamén no 96, e na lista dos White Ravens no 97, no 2005,
No 2004, o Premio Lecturas do Galis, unha entidade da que foi cofundador, directivo e mesmo presidente, e por volta deste 2016 o 7º Premio Rosalía de Castro. Idealista das letras, defensor da educación como cerne dun cambio revolucionario para construirmos un mundo mellor. O Xavier Mestre sostén que, abro aspas, ensinar é que che aprendan a amar outras cousas que fora da escola non tes e que permanecían ocultas para ti. E así, aprendendo o lume do saber no alumnado, pasou por varias escolas, dedicoulle 8 anos aos programas da radio de preescolar na casa, e destacou pola súa pertenza aos movementos de renovación pedagóxica. Así, formou parte da Nova Escola Galega, pertenceu ao Consello de Redacción da Revista Galega de Educación, participou na organización das xornadas de pedagogía, espallou, claro que sí, a súa experiencia docente en numerosos cursos pro profesorado e en congresos nacionais e internacionais sobre animación e lectura e narración oral, didáctica da lingua e da literatura. E por se fosen poucas, as facetas que leva cultivado quedan por citar as de actor e director de teatro, guionista de Radio Nacional de España en Galicia, director de diversos programas, autor de obras audiovisuais para vídeo e televisión, columnista na prensa impresa, cinéfilo empedernido e promotor da curtametraxe Na outra beira das augas grandes, un proxecto pioneiro para o cinema galego dirixido ao público máis novo que resultou, ou que rematou máis ben neste pasado 2015, logo de que quedase aparcado durante máis de 3 décadas. A todas estas outras formas de contar, súmaselle dun tempo a esta parte a súa presenza na internet a través do seu blog e das redes sociais. Nas iniciativas nas que máis se ten volcado está, todos o sabemos, o seu activismo a prol da normalización da nosa lingua, dando pé a que o 3 de novembro do 2009 se puxese en marcha Prolingua como plataforma contra o negacionismo do galego, elaborando propostas que fagan posible vivir en galego, elaborando propostas sempre en positivo. E como ben di Xavier, o idioma non é de ninguén, o idioma é de todos, e ningún esforzo é inútil na loita por darlle esas 1000 primaveras máis as que nos comprometeu Cunqueiro. Primaveras tinguidas, Xavier, de branco coas cerdeiras do país florecendo vizosas. E a falta de mesa e mantel para degustarmos unhas boas racións de peixe sapo en preve de abelás e viño albariño, xa case se me estimulan as papilas gustativas, convido a todas e todas os presentes a degustar as palabras de Xavier do Campo que alimentan máis e cunden mellor. Eusa Calo é o protagonista, moitísimas grazas e ten a palabra Xavier do Campo. Moitas gracias, Paz. Xuntache aí tantas cousas que me fixo pensar é que vai haber que ir morrendo porque xa debo ter todo feito. Así pasar o papel ao meu fillo a ver se me collen algo de estima. Bueno, pois agradecer a Asociación Galega de Editoras, que estivo moi ben eso de cambiarlo por editoras, este é un xogo inteligentísimo, que non temos feito na Asociación de Escritoras e Escritores, non? Porque sempre que hai o dúo xa a cousa non queda tan guapa, pero aí pegastes un golpazo, realmente. Pois, bueno, pois agradecerlles o convite a falarvos hoxe aquí no medio de tantos amigos e de tantas amigas, a prova de que estou no medio de amigas é todo o que acaba de decir Paz, que tedes que facer o caso que tedes que facer a estas cousas sempre, e aunque, bueno, eu conocí un caso dun autor que o presentador o puxo a baixar dun burro, pero, bueno, que hoxe non se falan, non? E aquí na presenza de 2 libros meus, que a mí, a verdade, que non me preocupa demasiado todas estas cousas, porque carezo de total, do máis mínimo sentido a trascendencia, si me gusta telos aquí, porque mañá inauguramos
na Coruña unha maravillosa exposición da obra de ilustración de Xosé Covas, no quiosco Alfonso cheo de obras de Covas, de lado a lado e de abaixo arriba, de arriba a abaixo, con máis de 50 obras, con un catálogo de máis de 200 páxinas, con unha festa moi grande que vamos facer mañá, que vos convido porque está hasta o 12 de febreiro. E non coñezo, levo moito tempo neste mundo da literatura infantil e da ilustración, eu fui un director da revista Blog, de ilustración con Covas, e non coñezo ningún ilustrador que se fixera unha exposición como esta, polo menos vivo, que o que máis agradezo a Covas é que estea vivo, claro. Ben, eu quedei en falar de ler na escola o risco de prender lume, e como teño tendencia, como acabo de mostrar ahora mismo, a digresión, e voume polas ramas e tal, escribino. Eu empecé a escribir as charlas especialmente como unha forma de respeto á xente que me escoita, que dice, mira, tomeime o traballo de escribir todo isto para vir a dicilo aquí. Non son así 4 ocorrencias que teño. Empecé con uns versos de Pessoa no seu poema Liberdade, que está no libro, no cancioneiro, que me gustan moito porque son xustamente, digamos, a outra cara do que vou a decir a continuación. Di, ai, que prazer, non cumprir un deber, ter un libro para ler e non facer. Ler é masada, estudar é nada. Ben, levo xa tantos anos falando da lectura, quer na escola, quer como actividade persoal, ou da súa relación coas outras formas narrativas, que de seguro que xa levo dito, escrito ou publicado todo canto sei. E que se resume en 14 folios. Todo canto sei. Todo mundo me dice, por que non escribes de lectura? E, non sei máis 14 folios, queres que faga con eles? Un entra nunha especie de bucle de corta e pega. As conferencias hoxe en día fan todas de corta e pega. Como estás ali no ordenador, pim, pam, pam, despois cosas polo medio e valas deixando así. Non nos engañemos que é así. Entón, sentes que estás nunha repetición continua que non sabes se valerá para algo seguir dándolle voltas ao mesmo ou se todo é inútil. E o único discurso realista é o de que cada quen faga o que lle dé a gana. Diante dun libro, diante dun xornal ou na porta da escola. A felicidade sería chegar á porta da escola tanto os nenos como os mestres e dar a volta. Pero con todo non puiden resistir este convite, así que non sei por qué, pode ser porque no fondo sigo a pensar que non se poden abandonar as loitas por aquelas cousas nas que un cree verdadeiramente, pode ser porque destas repeticións das que falei antes sempre saen correccións de trayectoria que dan en novos camiños para abordar o asunto, pode ser pola simple vaidade de me ver aquí, falando para vós, e mesmo de compartir programa con tantas persoas polas que sinto verdadeira admiración, tanto polo seu traballo no tema e pola súa varía intelectual, como pola amizade que moitos deles me outorgan. Así que, sexa polo sí ou polo non, imos aló a ver se tiramos algo en limpo todos. A primeira reflexión que se me ven á cabeza é a de me preguntar por que lemos os que o facemos. Na vida hai un sinfín de camiños que tomamos nalgún momento sen saber onde nos levarán. O que hoxe somos é o resultado das múltiples decisións que tomamos. Aqueles de nós que temos a lectura por unha actividade que é algo máis que circunstancial, seguramente porque houbo algo nun momento da nosa vida que nos empurrou a iso. Puido ser a soidade, unha longa enfermidade, os hábitos familiares, un amigo ou amiga a que admirábamos
e que tiña a lectura como hábito frecuente. En fin, calquera das múltiples causas posibles, pero sempre chegada como a un suceso extraordinario. Desde logo, podo afirmar que nas persoas da miña xeración e inmediatas posteriores non se sitúa a causa na escola, que vivía de costas á lectura como instrumento do desenvolvemento humano. Na miña escola, os libros, excepto a enciclopedia que tiñamos diante, estaban pechados con chave. En unha ocasión en que eu queimei as dúas plantas das mans na plancha da cociña da casa e fui á escola varios días así, sin poder facer nada, que foron os días máis felices da miña vida na escola, incluída a profesional de mestre, e pois pedinlle ao mestre que me abrira aquel armario que me deixara algún daqueles libros polos que eu tiña un gran degaro de ver. E custoulle tan pouco que abriuno, deumo, miroume pas maus e dixo: non sé se non lo habrás hecho a adrede. O de queimar as maus para ler os libros daqueles. Bueno, non vou estender máis no por que chegamos, os que xa levamos moito tempo a facernos lectores, porque a min agora a reflexión que me interesa é sobre por que continuamos sendo lectores. Por que seguimos lendo de tal xeito que algúns de nós demos en lectores compulsivos, que a final de contas é unha situación anómala e mórbida da personalidade. Será porque continuamos sentíndonos sós no medio de tanta xente? Non sei. Porque a resposta afirmativa a esta pregunta condúceme a unha contradición. A lectura leva a sentir moi perto a compañía dos outros seres humanos, ou iso dicimos os que lemos, que vai desde o autor e os personaxes até os outros lectores que sabes que existen nalgún lugar do mundo e da historia. A lectura, sendo como é para o lector competente un acto solitario, está dotada da virtude de facerche sentir que non estás só, até aquela que se refire directamente ao teu sentimento de soidade. Ademais, ainda segue estando aí ese amigo ou esa amiga e continúa exercendo sobre nós o poder sedutor de noutrora? Non a creo. Porque agora xa son os nosos iguais. Xa ingresamos na confraría. E nela cambiamos o noso papel de guiados polo de membros de pleno dereito. Deixamos de ser receptores para pasar a compartir. Como mínimo, alcanzamos a situación de seducción mutua. En fin, a miña afección polos retos de acertar é moi limitada, así que prefiro ir á procura da resposta, aínda tendo en conta a miña escasísima capacidade para dar respostas, porque o que máis me atrae son as preguntas. Carecen totalmente de interese para min, e isto é moi importante na lectura, as certezas, aínda que sexan mesmamente as científicas e técnicas, e en cambio adoro as dúbidas, aínda que sexan existenciais. E é por aí por onde eu comezo a ver un camiño de claridade, o das nosas dudas existenciais que nos fan lectores. O ser humano, consciente ou inconscientemente, suscítase de continuo a gran pregunta de que fago aquí. E lánzase a percorrer o longo e ancho camiño da vida sen máis desexo que o de dar resposta a esa pregunta. Algúns entendemos que a resposta pode estar nos libros, non por seren libros, senón porque o camiño cara a resposta está nos outros seres humanos do pasado e do presente. Vela aí a mellor pista que eu coñezo para indagar a razón pola cal lemos aqueles que facemos. Non é un absoluto, pero temos unha pequenísima convicción de que a literatura pode explicar o mundo. Só axusta como para continuar e nunca tanta como para aceptar sin máis calquera explicación. Di Antonio Tabucchi, a literatura sempre foi un excelente instrumento para medir tanto a adquisición de certezas como o seu abandono. Digo, porque a literatura tamén é ao mesmo tempo o reino da dúbida fértil, non daquela outra que paraliza e incita ao abandono da búsqueda. Dixo Bukowski, o problema co mundo é que a xente intelixente está chea de dúbidas, mentres que a xente estúpida está chea de certezas.
A literatura, volvendo ao fomento de Tabucchi, poderíase entender como unha forma de coñecemento, aínda que sospeito que máis ben é unha tentativa de coñecemento. O asunto está en saber que clase de coñecemento. Epistemolóxico, como aquel que se pregunta como poderá interpretar o mundo do que forma parte, ou ontolóxico, que se interroga en que clase de mundo vive e que é o que el mesmo fai nel. Iso xa é tarefa de cada un. Pero por aí, por esa idea de interrogarse, buscar respostas sobre o mundo e sobre nós mesmos, anda o saber cal é a función da literatura. Tanto que calquera outra que se formule sempre se poderá demostrar que é instrumental daquela e a ela está supeditada. Pero enténdase sempre que non me refiro ao coñecemento exterior a nós, entendendo como útil, como unha mercancía, que iso é o terreo da literatura instrumental e non é do que quero falar. Eu doito contarlles aos mozos unha historia para ilustrar esta idea. Pois sabedes que os escritores neste país, en que son todo o Estado, pues andamos de centro en centro, de colexio en colexio, enchendo un oco que teñen na memoria final, que a de veu Xavier do Campo falar aos nenos. Supónse na memoria final, xa valeu. En realidade non vale para nada, absolutamente para nada. Pero, bueno, os editores e os comerciales siguen con eso, o que lle chamaba Miguel, o de Fuenlabrada, chamáballe o libro con bicho, que é, se me compras 40, traigo o seu autor. E, bueno, pois... Entonces, nesas prédicas, que eu sempre lle chamei así, os amigos sabedes que lle chamei así sempre, contolles aos rapaces isto. Imaginemos a unha persoa que está desde sempre dentro dunha casa pechada, un caseto, sen portas nin fiestras. Pode ver o que hai ao seu arredor. Que ve? As paredes, os mobles se os hai, a lámpada que ilumina a instancia. Pois eu digo vos que ve o mundo inteiro. Un día chega unha persoa con un Black & Decker e faille un buratiño na parede da casa e desaparece. O habitante, cando queda só, achega o seu ollo ao buraco e mira cara fora. Que ve? Todo canto estea en frente do buraco. Pois eu digo vos que ve o mundo inteiro. Pasado un tempo volve a aparecer a persoa que fixera o buraco e ábrelle un fachinelo pequeno na parede. Ten un tamaño lixeiramente inferior á superficie do rostro do home encerrado. Cando se marcha o visitante, a persoa que habita a casa achega a súa cara a garnicela. Non lle cabe a cabeza polo buraco, pero aínda así o seu campo de visión aumentou tanto como lle permita o movimento orbital dos ollos. Pois eu digo vos que ve o mundo inteiro. Días despois, o misterioso albanel volve para facerlle unha fiestra pola que o habitante da casa xa pode asomarse e ver canto exista no seu campo de visión até os 180 graus. Pois eu digo vos que ve o mundo inteiro. Por fin chega o momento no que lle abren unha porta e pode sair fora. A súa posibilidade de mirar chega aos 360 graus. Pois eu digo vos que ve o mundo inteiro. Contolles esta historia. Perdón, ainda hai outro. En ese momento, no que a persoa encerrada, xa libre, sae, vólvese cara a min, porque estivo oindo que eu repetía, pois eu digo vos que ve o mundo inteiro, e bota a andar afastándose de min. Por qué? Porque quere ver o mundo inteiro. Contolles esta historia aos mozos como parábola da lectura, porque o mundo chega até onde chega a nosa mirada. E cada novo oco que se abre na parede da casa da persoa encerrada é como un novo libro que se está lendo. O fin do mundo está no xusto punto onde acaba a nosa capacidade de comprendelo. Sempre o vemos inteiro, pero a nosa mirada é ampliable. O libro é o lugar onde o ser humano se atopa co mundo en condicións suficientemente libres como para atreverse a intentar o coñecemento. Xa dixen anteriormente que a literatura é unha tentativa de coñecemento, porque para o ser humano o coñecemento sempre será algo inasível, inaprehendível, fluinte. Pero tamén é o lugar de encontro cos outros seres humanos,
de calquera problema relacionado coa vida, sexa de tipo social ou de tipo existencial, a literatura pode proporcionarnos análises máis profundas que outras formas de velos, xa que a maioría, por non decir todos, exprésanse en termos suscetíveis de medida matemático-estadística. Mais a literatura proporciona explicacións de orde espiritual ou ideolóxico, co que as súas análises son de carácter absoluto, debido á súa capacidade de mostrar todos os aspectos da cuestión, incluso os máis escondidos. A proba está en que obras literarias escritas hai séculos seguen axudándonos a comprender problemas como o amor, o odio, o mal, e non hai máis. É por iso polo que o libro é un lugar de encontro co saber. E non é que eu crea que o único saber válido é o saber libresco, senón todo o contrario, o saber libresco non é saber. Quero residenciar no libro a capacidade de colocar o individuo en condicións de dar cos instrumentos de construción do saber. Vexamos un exemplo. Desde moi pequenos todos aprendemos que existe a maldade. O saber libresco levaríanos a tomar un dicionario ou un vocabulario de ética e buscar ali a definición que se dá á entrada mal. Atoparemos algo así como o contrario ao ben, aquilo que se opón á razón ou ao bo proceder, o que se aparta do lícito e honesto. Ningún de nós, cando éramos nenos, podería comprender o que é a maldade desde tan temperada idade por ese camiño. Pero as nosas nais tiñan unha gran presa porque o comprendésemos, e para iso botaron man da literatura. Contáronos o conto de Blanca de Neve ou de Cincenta. Xa estaba resolto o problema, porque o mal era a madrastra de Cincenta ou a madrastra raíña de Branca de Neve. Así, íamos comprendendo que no mundo existía a maldade, a bondade, o amor, o odio. Por certo, como era ese outro personaxe de que non sabemos nada, o pai de Branca de Neve ou de Cincenta? E por iso, polo que me atrevo a decir que a literatura é o lugar de encontro coa sabedoría, entendendo esta como o coñecemento de nós mesmos e dos nosos semellantes. Todos coñecemos a máxima que os 7 sabios gregos fixeron escribir no frontispicio do templo de Delfos. Nosti te autum, nosce te ipsum, dixeron posteriormente os latinos e os filósofos medievais, que intentando afastarse de supersticións haberían de construir as bases do pensamento filosófico occidental seguindo os camiños marcados por Aristóteles e Platón. Que a súa vez, veñan de Heráclito, todo isto. Ben, por iso, en realidade, lemos para coñecernos a nós mesmos, para atopar o camiño do coñecemento do mundo que haberá de pasar sempre, sempre por nós. Sócrates darálle a esa frase délfica o sentido dun exame moral. E Erasmo recoñecerá nela o inicio do filosofar. E xa que logo a porta de entrada á sabedoría. Lemos, pois, para facermonos sabios, para coñecer o mundo a través de coñecernos a nós mesmos. Aquel que máis e mellor lé sabe de si mesmo e do xénero humano, aquel que máis e mellor lé tamén sabe de si e do xénero humano, tamén entende mellor as súas miserias e as súas grandezas. Por iso dicimos que a lectura é formación. Pero teñamos moi en conta en que consiste ese entender a lectura como formación. Fagámoslo con palabras de Jorge La Rosa. Pensar a lectura como formación implica pensala como unha actividade que ten que ver coa subxectividade do lector. Non só co que o lector sabe, senón co que é. Trátase de pensar a lectura como algo que nos forma, ou nos deforma, ou nos transforma, como algo que nos constitúe ou nos pon en cuestión aquilo que somos. A lectura, xa que logo, non é só un pasatempo, un mecanismo de evasión do mundo real ou do eu real, e non se reduce tampouco a un medio de adquirir coñecementos. Ler é falar con Deus, sentarse diante dele e chamalo por todos os seus nomes, aqueles que el mesmo se deu en todos os libros que o nomean, porque a lectura é sempre unha forma de enfrontarnos a Deus
cara a cara, de someter o seu ditado á nosa subxectividade e reclamarlle todo canto nos negou, aquilo que nos furtou e debía ser noso, o coñecemento. E responder ao seu enviado, aquel arcanxo que coa súa espada flamíxera nos expulsou do amparo da árbore da sabiduría, o berro atronador de quen como Deus, dicíndolle nós, sen berros nin alborotos, como Deus, nós, o ser humano. A final de contas, como moi ben di Jorge Luis Borges, nunha moi sustanciosa conversa con Ernesto Sábato, Deus é a máxima creación da literatura fantástica. E digo eu, e a fantasía, o mellor camiño para falar con Deus. Non é infrecuente atoparse con alguén que define a lectura como unha conversa entre o autor e o lector. E eu non nego que algo diso hai, especialmente nun plano pouco profundo da lectura. Penso eu que ler parecese máis a unha conversa mayéutica do lector consigo mesmo, na cal haberá de buscar abstraerse non só da presenza, senón da mesma existencia do autor, cuxa existencia explícase máis no acto da escritura que no da lectura. Seguramente ler parécese máis que a outra cousa a falar só. Dicía Machado, el que habla solo espera hablar con Dios un día. Digo o anterior porque eu creo que a lectura só é tal e só paga a pena, porque ler é un acto que require vontade e esforzo, se nos permite buscar e, ás veces, atopar o que o texto que lemos di de nós mesmos. Vista así, a lectura é un acto no cal implicamos toda a nosa subxectividade. Non é nunca un acto que ten que ver co que o autor é, senón co que nós somos e podemos ser. Cada vez que lemos así, poñemos en xogo a integridade do noso ser, porque debemos estar dispostos a que o lido nos desprace do lugar da confortabilidade, da lectura como pasatempo. Permitideme que insista. A función da lectura non pode situarse nunca en atopar que nos di o texto, que nos conta, senón en saber que nos di de nós mesmos. Permitirlle que nos ispa e nos descubra, que levante o veo que nos ocultaba e nos deixe saber algo máis do individuo que somos. Repito, nada teño que opoñer a lectura como actividade para o lecer. Nada quero dicir aquí contra os que len, porque con iso pasan e matan o tempo. Eu mesmo fago con frecuencia. Só desexo que a lectura lles dé algo máis, un camiño que os transforme. Esta forma de ler é a que me refiro. Apréndese. E é tarefa da escola convertela na práctica lectora do alumnado e facer dela un instrumento da súa formación como lectores presentes e futuros. Sei ben que isto parece unha ingenuidade en tempos de currículos escolares que desprezan e abandonan accións educativas que estaban dirixidas á construción dun pensamento humanista con vocación de autonomía e de capacidade crítica. Programas que foxen de educar o alumnado na súa capacidade de pensar crítica e construtivamente o mundo no que lles tocou vivir e, en cambio, centran todo en currículos dirixidos á formación dun homo faber que atenda e dirixa toda a súa actividade á elaboración de produtos de consumo e que os consuma xa ora. E considere innecesaria a formación do homo sapiens que pensa e se fornece de instrumentos de reflexión sobre sí mesmo e sobre a súa contorna que contribúan á formación de cidadáns e a fortalecer e creala ali onde non exista unha sociedade de convivencia, igualdade e armonía social. Non esquezamos o que dicía Montaña: ensinar non é encher un baleiro, senón prender un lume. Esta forma de ler apréndese polos mesmos camiños e procesos polos cales se aprende a pensar, sendo acompañado dun adulto, por un adulto que, armado de experiencia e de competencia lectora, vai guiando a viaxe do lector en formación, sin permitir que a aprendizaxe lectora se separe do aprender a pensar, dese desexo machadiano de falar con Deus un día. Porque o lugar da aprendizaxe da lectura e o lugar da formación do lector é
a escola. Só a escola. Todos os outros, familia, biblioteca, os que queirades, son os mellores colaboradores posibles. Pero o lector construíse na escola, cando está acompañado dun profesorado que acredita no valor da lectura de verdade e non de boquilla. O peor que lle puido pasar a lectura é que todo o mundo fale ben dela e ninguén se atreva a decir de verdade. É tan boa que lle recomendo a todos, aínda que eu non a practique nunca. A lectura, aquela que nos pode dicir de nós, danos medo, verdadeiro pánico como ocorre con todo descoñecido. Poderíamos parafrasear a H.P. Lovecraft e decir que teñen medo á lectura porque a forma máis antiga e poderosa do medo é o temor ao descoñecido. Eu estou case convencido de que as manifestacións dos responsáveis políticos de cultura e educación, cando falan de lectura, cando loan os seus valores educativos e humanos, son mentira. No fondo non desexan que leamos nós, nin que lean os rapaces, nada que non sexan os xornais deportivos que te poden levar á presidencia do goberno do Estado. Fora diso, pouco máis ou nada. Saben que de lermos e lermos ben non estarían aí. Dadesvos de conta de que todos os parámetros de medida da actividade lectora do alumnado e do profesorado en xeral é cuantitativa? Non negarei que unha sociedade pode ser considerada lectora cando lê moito, pero unha escola non. Nunha escola a lectura é proveitosa cando nela se aprende a ler ben. E en que consiste ler ben? No que antes quixen decir cando falei de que ler ten que comprometer a subxectividade do individuo. Esa e non outra é a formación lectora que debe procurar a escola. E iso leva aparellado o risco de prender un lume en cada alumno e en cada alumna. E como se fai isto? Preguntades. É posible facelo na actual situación da escola, nesta escola da LOMCE, pensada para preparar submisos traballadores que acepten sin chistar unha sociedade insolidaria formada por individuos automatizados para a produción e o consumo, emprendedores que leven os seus ombros fornecer o seu propio salario e as súas cargas sociais. Unha escola que se di que debe dirixirse a educar no esforzo e responder ao mérito. Sabedes onde está o mérito e o esforzo máis grande que vin eu en 40 anos de docencia? Estaba en vivir en familias de escasos recursos que non lles podían dar un almorzo aos fillos, moitas veces desestructuradas e onde a violencia era o único cobertor que os cubría cada noite. Midamos o seu esforzo e valoremos o seu mérito, porque nesa situación temos moito mérito que fagan o esforzo de acudir cada día á escola. Ese é o esforzo que eu valoro e non o que valora o señor ministro. E a eses, dirédesme, os que ti pretendes converter en lectores, en lectoras e ademais consideralos pola calidade da súa lectura e non pola cantidade de libros, pois sí, especialmente a eses, porque deles agardo que a lectura faga cidadáns capaces da rebeldía imprescindible para mudar as cousas, para cambiar o mundo. E ollaredesme escépticos, ou cousa peor, seredes capaces de me tirar todo o prestixio que sobre o asunto da lectura eu poida ter, se algunha vez tiven algún. Pero é a eses a quen máis me interesa dirixirme. Así que imos ver se podo deixarvos un par de mostras de camiños de actuación na escola para mellorar a formación dos lectores. Empecemos por analizar moi superficialmente os libros que se ofrecen aos seus rapaces. O primeiro erro está na asignación editorial dos libros ás distintas idades cronolóxicas dos rapaces, como se todos os rapaces e rapazas de 8 ou 10 ou 12 anos fosen iguais, polo feito simple de ter nacido no mesmo ano. Iguais uns aos outros. Non hai dous nenos iguais. Imaginade a peregrina idea de considerar iguais entre sí a todos os que naceron no 2005 ou no 2004. Empecemos por pensar que son os libros para os rapaces e non os rapaces para os libros. Calquera libro que leo con gusto é indicado, apropiado, escrito para min. Por iso, cando un adolescente lê con gusto e interese a Metamorfose de Kafka,
podes asegurar que a Metamorfose é un libro juvenil. Outra cuestión que convén ter en conta é que tipo de libros se están editando dirixidos ás idades infantis e juvenis. Libros que alguén considera que son os que deben ler os nosos nenos e os nosos adolescentes. O criterio dominante é o de que sexan divertidos, entendendo por tal cousa que teñan personaxes de perfis sinxelos, carentes de vida propia e interior. Sen dúbidas, mesmo hai quen di que sexan personaxes que representen persoas seguras de si mesmas, triunfadoras, isto puxeno entre aspas, chegas a decir. Tamén se lle require humor, entendendo como tal a provocación da risa e mesmo da gargañada, personaxes do Club da Comedia. As historias non deben ser complicadas, é dicir, hai que facer historias simples coas que os lectores se poidan identificar con facilidade, como espellos que lles devolven a imaxe superficial do que son e do que desexan ser. Desde logo, protagonizados por personaxes infantís ou adolescentes. Din que por mor da identificación do lector ou lectora, como se para ler A familia de Pascual Duarte tivera que ter matado a miña mai. Como se as historias protagonizadas por adultos ou por vellos lle resultasen indiferentes aos lectores novos ou as de protagonista feminino aos lectores masculinos ou as de protagonista masculino ás lectoras. E deixo aquí a cousa para non falar das novelas de instituto. Como se os mozos e mozas tivesen o seu mundo reducido e colonizado polas institucións educativas e houbese que educalos para non sair nunca de tais institucións. Outra cuestión que é reclamada é a ausencia de descripcións, porque se trata de escenarios comuns. Por tanto, con nomealos o lector xa non precisa descripcións e outro tanto sucede coas situacións. Iso sí, con diálogo, moito diálogo construído con linguaxe e léxico sinxeliños, co léxico das 300 palabras que dominan os rapaces. En resumo, libros cos que non se fan lectores por máis que ocupen o tempo que a escola debe dedicar á formación lectora, que debe ser case todo, e que con frecuencia está organizado arredor de anódinas e ineficaces actividades de animación á lectura. Claro, todo isto ven da idea chusca de que a escola é un lugar no que todo ten que ser agradável, anxélico e paradisíaco. Dito isto, sin que eu pense que a escola ten que ser o inferno que era na miña infancia, que xa me deron unha bofetada o primeiro día que fun, chea de maltratos de todo tipo, obediencia ciega, asimilación acrítica e memorización inútil. Pero de aí a que sexa un lugar onde os rapaces reciben o que está de moda, o que lles interesa traído de fora en cada momento da súa vida, porque o consumo levounos alí e dali os tirará para metelos noutro. Poucos disparates máis grandes se poden cometer na educación que pensar que debemos orientar a lectura aos temas que lles ofrecen fora, os videoxogos, os mangas de nula calidade, as películas de animación das majors americanas, as series as que están enganchados os pais. Algún día haberá que examinar seriamente a diferencia que existe entre estar enganchado a algo e ter afición ou practicar unha actividade determinada, que é moita e significativa a importancia sociolóxica e psicolóxica desta diferenciación. Para empezar, nunca esquenzades que o primeiro síntoma dunha adicción é negada. Pouco máis ou menos esta é a arañeira na que caeu a lectura na escola. A ela me refiro sempre porque o que lean na casa, pouco ou nada, non é obxecto agora da miña reflexión. Fago este dibuxo apocalíptico, un tanto caricaturesco, é certo, pero non demasiado afastado da realidade, porque creo que outra formación lectora do individuo é necesaria e, ademais, posível e fácil de practicar. Así que non se asuste ninguén. Teríamos que pensar que clase de individuos queremos formar. Non só como lectores, senón en xeral. Discernir ben claro se a escola debe estar para formar cidadáns intelectualmente libres, socialmente solidarios e organizativamente democráticos ou individuos centrados nunha liberdade individual que é intrínsecamente insolidaria, intelectualmente acrítica e socialmente xerárquica.
O sistema educativo debe estar definido pola sociedade, sempre pola sociedade, e dirixido a formar cidadáns, e para iso a sociedade no seu conxunto debe decidir que tipo de cidadán quere. E a cousa é doada, todo aquilo que non está dirixido a eso que chamamos o ben común, é dicir, de todos, todo canto atinxa a moral individual debe estar fora da escola e todo o que atinxa o coñecemento científico debe estar incluído na escola, pero tamén hai que tomar en consideración esa moral individual, os intereses lexítimos dos grupos, grandes ou minoritarios, todo o que se refire ás crenzas e ideoloxías precisa dunha consideración altísima, que é a da educación no respeto á liberdade individual. Que ten que ver todo isto coa lectura, diredes? Pois moito, porque eu busco a formación dun lector de calidade. E isto non se fai propiciando a lectura de textos carentes de significancia, feitos con pobreza lingüística e literaria. Dixen todo o anterior porque do mesmo xeito que é a sociedade a quen lle corresponde decidir que escola quere para a formación de cidadáns libres, solidarios e democráticos, é a escola a quen lle corresponde decidir que libros debe ler o alumnado para a formación de individuos críticos e intelectualmente libres. En primeiro lugar, necesitamos profesores lectores, moi lectores, lectorísimos, se isto valese. Todos, o de química e o de educación física, tamén. Profesores que levan moito tempo lendo e que seguen a ler. Profesores que se poidan converter en guías de lectura do alumnado porque a lectura é unha actividade na que son competentes e non afeccionados. Profesores que son capaces de contextualizar cada libro que lee un alumno na historia da literatura e do pensamento humano. Profesores que poden captar as referencias literarias e vitais que contén cada libro, pero tamén profesores capaces de saber aventurarse en novos camiños literarios e no canto de guiar, deixarse guiar, porque o universo non remata ali onde chega a vista do profesor, que ten horizontes por explorar e, en cambio, xa foron explorados polos alumnos e alumnas. Hai cousas da vida que sempre son usados como metáforas de lectura. Un é o de viaxar. Entón necesitamos profesores que teñan viaxado moito, porque con quen prefires viaxar? Cun guía que está percorrendo o territorio por primeira vez ou cun guía experimentado que coñece ben o territorio polo que te vai levar? Tamén adoita dicirse que os libros son vida. Exageración descomunal. Nada é como a vida, nin nada é tan importante, nin tan fermoso como vivir. Pero que estou disposto a aceptar a comparación. Moi ben, pois vivamos e non nos conformemos con asomarnos á vida. Vivámola inteira con coñecemento pleno. Leamos con coñecemento pleno. Ler non é, como se di, un acto solitario. O único acto solitario é o que estades pensando. Ler é unha acción formativa da nosa vida e, como tal, é social, porque o ser humano non é un ser solitario, senón un ser en relación. Un libro é algo que nos increpa, que nos guía, que nos oriente, nos desorienta, que nos ofrece certezas, pero tamén palabras de tabuqui, camiños para abandonalas. E todas esas cousas son as mesmas que nos dá a vida e temos que vivila no medio dos demais. Así que falemos cos alumnos nunha conversa entre lectores e dese xeito, mediante a vosa maior competencia lectora, estaredes creando neles os camiños que deben transitar polo libro para axudarlles a subxectivizar a lectura. Porque, permitídeme, teima, a lectura ou é subxectiva ou non vale para nada. Nada teño, insisto, en contra da lectura como entretemento, pero entretemento individual. Unha vez coñecidos os códigos de funcionamento, non precisa da escola para nada, desenvolve sin necesidade de guía ou técnica profesional. E deixademe retar por vós mesmos, Cambiade a hora importantísima da selección a actitude cómoda de vos deixar tentar por libros que responden ao criterio simple de este vailles gustar, é fácil de ler e non vai haber problemas para que todos o lean. Ou este lese dun tirón, de seguro que van ler de boa gana. Ou retádevos vos mesmos co pensamento do tipo é un gran libro. Gustaríame que o leran
e falar del cos rapaces e rapazas segundo van lendo. Pero claro, vai escustar e vanse resistir dicindo que é un rollo. Acepta o desafío de teño que conseguir que o lean, porque como non o lean aquí comigo, non van ler nunca na vida. Facede da lectura a actividade central da vosa actividade educativa, porque todo está nos libros. Xa sei que tamén na Wikipedia, pero eu non teño problema cos soportes, teño cos contidos, que son independentes de como me chegan. E tamén o teño coa selección e coa fiabilidade do texto, porque eu estou falando de lectura de textos de calidad, rigor contrastado, que a Wikipedia a un lado. E como se fai todo isto? Moi doado. Todo isto faise facéndoo, porque o caso é facelo, non falar del. Faise cambiando a lectura de textos superficiais por textos que teñen a virtude de interpelar o lector e implicar na lectura a subxetividade do lector e de tocar en todo canto ele é. Non no mesmo instante da lectura. Son lectores en formación, pero si despois de compartir e contrastar a súa lectura cun lector competente que esti. Porque tan importante como ler na aula ou desde a aula é falar do libro, do lido, falar da lectura, do que eu lín e do que liches ti, do que eu lín e do que, despois de falar contigo, teño que volver a ler. Así se forma un lector. A formación lectora ten 100 centros e 100 corazóns, pero hai un que me parece a min que debemos tomar moi en consideración para sabermos algo do mecanismo da lectura. O mecanismo que fai que leamos ou non. Refírome ao que eu chamo a anticipación. Este mecanismo que todos temos en funcionamento case continuo vale tamén para vermos unha película, escoitar unha historia oral e moitas máis cousas, pero agora vou non aplicar a lectura. Cada vez que lemos un texto literario que contén unha historia ou calquera forma de relato, imos anticipando os acontecementos que virán e facémolo polo xeral de xeito sucesivo e ordenado. Quero dicir que a cada personaxe o asunto adxudicámoslle un suceso que acontecerá no tempo algo máis adiante. Para iso, utilizamos diversos recursos que van desde a nosa experiencia lectora a nosa experiencia vital e o noso bagaxe cultural e cognitivo. Xa é o último folio. A continuación... non, é o penúltimo. Sinto moito. A continuación da lectura, confirmará ou rexeitará as nosas previsións e cada vez que aquilo que anticipamos vennos confirmado prodúcenos unha satisfacción, mentres que cando a nosa previsión dos acontecimentos non foi atinado, levarános a rectificar e reflexionar sobre o contraste entre as nosas previsións e o que o autor nos propón. Quero dicir, a confirmación é gozosa sempre, pero o desacerto non é frustrante de inmediato. Mais a medida que a lectura avanza, podemos encontrarnos con que as nosas previsións resulten sempre acordes co contido do libro, o que nos leva ao abandono da lectura, porque a ninguén lle interesa ler algo no que sucede todo canto esperamos que suceda. É unha historia totalmente previsible e, por tanto, abandonámola. Pola contra, cando as nosas previsións resultan unha e outra vez erradas é cando aparece frustración. O libro fáixenos inintelixible, consideramos que non é para nós e tamén o abandonamos. Só cando a nosa anticipación funciona dun xeito compensado entre as previsións atinadas, o que quere dicir que atinxe a nosa subxetividade, e as erradas, o que quere dicir que o libro está nos dicindo cousas novas sobre nós e o mundo, está abríndonos camiños de comprensión. Nese caso, continuamos a lectura e dela esperamos froitos satisfactorios e aproveitáveis. Esta actividade da anticipación, que funciona dun xeito casi inconsciente, que repetimos innumerables veces ao longo da lectura e que sempre se dá, é unha actividade mellorável por medio da práctica e da compañía de lectores máis competentes que a nós, que nos aprenden os camiños da lectura, que son as referencias vitais e literarias e que son os camiños da vida. Non esquezamos nunca que o ser humano non pode vivir desasistido do feito de escoitar contar historias.
Se tal fixese, se iso fose posible, nunca podería dar comprendido o mundo no que vive e non tería máis destino que o da loucura. E os libros conteñen todas as historias posibles. E o que é máis importante, as historias, os contos, tanto os contidos nos libros como recibidos oralmente ou no teatro ou no cinema, por calquera medio que nos cheguen, conteñen todo o saber humano. Por iso, o que máis conto sabe é o máis sabio. E Deus non pode ser outra cousa que un ser que sabe todos os contos. Acabou, non? Era esa a última. Un ser que, deixademe que repita e cambio de tono. Non, Deus non pode ser máis que un ser que sabe todos os contos. Agora, se queredes darme leña porque o falar non ten cancelas, é como moi ben diredes, falar é moi fácil, eu poderíamos falar e poderíamos asegurar e case demostrar que todo isto é posible se cambiamos a lectura na escola. Porque non me atreven a dicilo, porque a miña muller avisoume moito, non digas eso de que os profesores non len nada. De verdad, eu creo que hai que cambiarla totalmente. Pero para eso hai que atreverse. Estamos sempre total e absolutamente enganchados a leis de educación, a programas, a instruccións da inspección, a non sei que, a non sei canto. Mirade, a maioría do profesorado son funcionarios. Non fagades caso nin da lei, nin de nada, que non pasa nada. Se non matas un neno e te ven, iso é para toda a vida. De verdad, podedes facer a escola que queredes. A escola que soñastes, podedela facer. De verdad, nin inspección nin nada. De verdad, a inspección pide papeles que nunca lee. Mandádelles o primeiro ano e o segundo decideslle que dixen no do ano pasado. Non o saben, non o leron. Non o leron. A inspección é un grupo de delincuentes, nada máis. Sacadme de aquí. Estas declaracións autodestruiránse en 2 segundos. Agora xa non me dá medo. Bueno, a provocación está lanzada polo propio Xavier e temos 5 minutiños ata 6 para comentar, para intercambiar ideas, opinións. Eu só queria dicir a Xavier que o vexo aí moi... Estamos retransmitindo en stream. Mira, Silvia, a estas alturas da vida, de verdad, non me dá nada, xa dificilmente me pode pasar algo moito peor que o que me ha pasado na vida. Por tanto, é que me dá igual. A belleza é unha merda absoluta, absoluta. Pero claro, a alternativa é moito peor. Pero ten unha ventaxa. E a única ventaxa que ten é o que decía a miña mãe. Miña mãe ten unha frase que decía: e que me van facer? Meterme un brazo por unha manga. Pode retransmitir para os países de detrás del telón de acero. É igual. Exactamente igual. Vamos tomar café? Mira, dime. Toda esta non falo do ensino. Pero eu sí, porque eu creo que a lectura é algo que a quen implica verdadeiramente a escola. A familia, o fogar e todo demais virán despois. Serán lugares de lectura posteriores. Pero a que vas á escola? Se o decía meu pai, que era case analfabeto, a ler, a escribir as 4 reglas. E meu pai colleu unha fixación coa regla de 3. Bueno, pois poñémola tamén. O resto, o conocimiento del método, non vai para nada. Para nada. Porque a xente, despois, os vellos valoran a velocidade do guepardo e viviron entre vacas e cas toda a vida.
Dime, perdón que te interrompi. No, bueno, a cuestión non ten tanto que ver con ser ou non do ensino. Mesmo estaba pensando que efectivamente si tamén xente do ensino se plantexa esta cuestión que me asalta e eso sí que sería ou é preocupante. En todo caso, cando falabas de que os libros non son nin para 3, nin para 13, nin para 30, que son os libros para os nenos para os libros, é dicir, nesa disquisición tamén se plantexa para que este libro? Para tratar tal tema. Así, os valores. Efectivamente. Entón, esa é tamén ese outro cabalo de batalla, non? E unha señora esas días oxe, hai como ese mundo paralelo, non? Nas redes sociais e dá gusto tamén atoparse testemunhos e opinións e xente que se expresa con esa liberdade e con esa frescura porque é real isto que estou contando, decir, alguén que di eu non leo este libro porque me traslade tal ou cual valor ou tal e cual moralexa, senón porque literatura. Entón, bueno, pois eso, que lle decimos? Cando ese merlo branco que aparece, que non é que eu busco un libro de literatura, pero claro, son excepcións. Vamos a ver, é que o problema ven de atrás, ven da formación do profesorado. Ven da formación do profesorado. É dicir, o trimestre que ven irei a algunhas facultades de formación do profesorado. E sei como vou encontrar o mismo que o ano pasado. Se falo de Perrol, dirame, deletréano. Se falas de Andersen, dices, como se llamaba? Dices, Hans Christian, dices, como se escribe? Vamos a ver. O conhecimento que ten a xente por falar, porque estou falando contigo, non con estes, do álbum ilustrado. Hai un analfabetismo tal sobre o álbum ilustrado que o único que valoran os pais ao comprar un álbum ilustrado os fillos es que este, para el precio es muy aparente. Yo le llevaba este. E non se dan conta que o álbum ilustrado contén máis lecturas posibles que a maior parte dos libros, porque son da opinión de que todos os libros deberán ser ilustrados, incluída a guía de teléfonos, que llevíamos o careto a xente e ao mellor non chamábamos. Que sabes? Eu fui un dos primeiros en todo, para pouco son moi vello, en que anduven por aí co profesorado, cos mestres, con caixas de álbumes ilustrados. Caixas destas dos folios, cheas de álbumes ilustrados na maleta do meu coche. Bueno, pois chegabas, empezabas e había quen che dicía, ai, que yo creí que eran de cromos. Bueno, empezabas a enseñar os álbumes e tal, eu sempre lle dicía a mesma broma, dicía, están contados, e ainda así roubábamos igual. Se sabe o Manuela que me pasou co Leopoldo. E de verdad, cambiaban totalmente, chega a un punto que dicían, ai, é que isto xa non é para nenos, isto é para maiores. Que coño, hai un momentiño. É para todo o mundo. O exemplo que eu puxen da metamorfose en moitos colexios e en moitos institutos, dime, claro, pero é que os rapaces se das a metamorfose non a entenden. E ti si, non? Ora acaba de salir unha biografía de Kafka de 1000 e pico de páxinas que non penso ler, onde trata a metamorfose como un libro puramente humorístico. Desde logo, a irmá da cascuda non lle fai facer gracia ninguna, porque na novela non lle fai gracia ninguna todo aquilo que pasa. Pero bueno, todos os libros son para quen os lea. E co álbum, desde logo, había que facer nese sentido un traballo moito máis profundo do que o estamos facendo. E cando decidimos falar de álbum, por que non lles falamos os adultos de álbum e decimos, bueno, ven aquí, vamos ler xuntos. Xa non digo en el desván. Xa falo de cousas moito máis simples. Entón, cos outros pasa igual. Lé, fala cos teus alumnos, verás como che abren novos camiños de comprensión do libro. Pois, Xavier, mande. aí entra a biblioteca.
Evidentemente. É que eu estou, ahora mismo estaba falando solamente do punto de vista da escola, pero que hai que ter en conta unha cousa. Claro. A obriga que temos os bibliotecarios e bibliotecarias de formar a esos pais no ámbito tedes vos, sí, da calidad da literatura. exacto, é dicir, ese papel da selección o da biblioteca é totalmente distinto do da aula, é totalmente distinto. E a biblioteca é tremendamente subsidiaria colaboradora do centro. Non é un lugar para aprender a ler, esa é a escola, é un lugar para ler. Pero que ocorre? Que a lectura é unha aprendizaxe continua. Eu, que agora releo máis, porque é outra das cousas da belleza, especialmente porque empezas a dicir, onde lin eu isto tal, xa non te acordas de nada, nin de que día foi onte, mas e valos buscar novamente, non? Pois esas relecturas, esas novas lecturas dan visións. Eu non entendo como alguén pode decir dun libro que lee unha sola vez, pode decir nada. Ou dunha película que ve unha vez nada máis. É un disparate. Un libro é algo para... E a biblioteca ten aí un papel tremendo na formación dos pais ou polo menos na información de decir, ti leva este, que lean este. E bueno, que é un rollo. Claro, si que é un rollo, leo ti tamén. Leo ti tamén para ver onde está o rollo. Esa tranca o cativo do rollo. Pero non lle esteas dando, é que teño moito medo que me salgan títulos, entón estou allí tirando para atrás, cousas que estou... Bueno, decir, é que eu estou a punto mesmo de desengancharme da lectura da maior parte da literatura infantil e juvenil que se fai. Estou mesmo a punto. Eu onte estuve falando cunha editora que ten un fondo tremendo, que é Santillana, e falábamos de John Christopher, Huntington, de Dahl, dun montón, ten un fondo tremendo, Alfaguara, o milloriño. Bueno, pois co 90% do profesorado non podo falar diso nin deses libros. Non, podo falar do raio do Jerónimo Stilton, ou desas historias, e tal. Entendes? Non, é que este gustalles moito. Pero, bueno, é que eu non quixen coller o camiño dunha, digamos, dunha comparación moi fácil, tremendamente fácil, e por eso non quixen coller o camiño, pero podo facelo agora. De acordo, é o que lles gusta, tamén o que máis lles gusta son os donos das lambetadas, alimenta o solo de donos e lambetadas. Non, ti tes moito cuidado de que coman algo verdadeiramente nutritivo, tal, bon para eles. Ora, ler, canto máis simple sexa, mellor. Pero os nenos tamén son moi listos, e se lles das libros de calidad tamén o aprecian. Indudablemente, claro. Pero especialmente eso, vanse formando como camiño de formación. Entendes? Pero, bueno, eu vi rapaces que nas xogos, non sei que había nas bibliotecas, de unha lista de ver quen lera máis, da miña biblioteca, collían e contabanlles, mirabanlles o número de páxinas que tiñan, porque para que vas levar un de 70 páxinas e podes levar 12, 35, e corres un punto no termómetro aquel das lecturas. Entón, eso era o que... Non é iso. Kiko, sí que é a túa hora. Non me falta ninguna, xa vou demostraré despois. Quería que comentases esta noticia de que se pediu nos Estados Unidos a prohibición escolar dos libros, co argumento, para mí novo, de que conteñen vocabulario que ofenden ao neno. Sí, viña outro día, viña a noticia outro día, sí. Ármase en defensora legal da crianza, que non ten idade. E os dos libros son Matar un Rouxinol e Huckleberry Finn, porque, bueno, Mark Twain é que xa non é ahora novo, leva prohibido moito tempo pola cuestión, especialmente, non tanto do tratamento que fan dos negros, sino da utilización da palabra nigger, que é moi ofensiva, non?
Pero non hai moito, estaba sucedendo o mesmo con Roald Dahl, o que acusaban de racista, e que tamén querían que non prohibir os seus libros, pero incluso querían reescribilos. Vamos a ver, volvo ao mesmo. Es decir, ten que haber alguén que diga, bueno, mire, señora, o rapaz debe ler este libro. E que se ofende, pois que se rasque, mire usted. Isto é a escola, porque estamos aquí, non estamos ali nos territorios de Trump, por tanto, ali, por min que se escorne. Eu son moi partidario do muro que quere facer Trump. Que faga un en México, outro en Canadá, que se queden ali, coño. Era unha solución. Igual que a solución territorial para o Estado español é a independencia de Madrid. Se Madrid se fai independiente, os demais xa nos arreglaremos. Bueno, non era eso. Eu quero dicir aquí que a escola é a que ten que dicir o que ten que ler. E a min pasoume, indo por aí polos centros e tal, es que mi madre non me deja ler este libro. Dixe, mira, niño, eu veño de visita, son o teu mestre, ti lelo. Entendes? Porque eu, que tive moitos problemas co teorema de Pitágoras, que me dera que meu pai fora á escola e lle dixera, mire, o teorema de Pitágoras ofende o meu fillo, e iso ten que saltalo. E iso ten que saltalo. Non, somos nós, é a sociedade que ten que decidir, é a que lle dá á escola o poder para decidir. Nos Estados Unidos pasa iso, que nos Estados Unidos está na ditadura argentina prohibiron o Principiño. Prohibiron o Principiño, que sabemos que está xusto na beiriña do cursi. Andanos, como deixes un pouco, pum, vira para ali. Claro. A lista de libros prohibidos en Estados Unidos é tremenda. En este caso, xa digo, era exclusivamente pola cuestión do léxico sobre negros, non? Entón, debía ser un neno negro e sentíase ofendido. Alguén lle ten que explicar que con eso non tens que ofenderte. A mãe ten dúas formas de... Unha é educalo, saber dicirlle, mira, o que di este libro, primeiro, corresponde a outro tempo, segundo, as palabras, certo que non son neutras, pero tamén depende que nas use, e terceiro, vente para aquí que te pinto de blanco. Pero a escola ten que ter total e absoluta liberdade para facer unha escola que forme individuos cidadáns verdadeiramente intelectualmente libres, solidarios, como repito continuamente. Eso ten que facelo a escola. E aquí pasa eso. Será aquí, coa lingua, sabemos o que pasou. Os lingüicidas, os negacionistas da nosa lingua, acudiron á liberdade individual. Vale, pero a liberdade individual é na túa casa. Na escola decimos, desde aquí hasta aquí e a letra pequena tamén se estudia. E acabouse. Porque, senón, a liberdade individual acaba por convertirse en un Cristo que non hai quen ande aí. Entón, ese é o problema. E agora, as leis educativas pasalles eso. Houve un pacto educativo casi firmado. A min tocoume estar en Toledo, que daquela era ministro, e explicoume por que non se firmara. Unha das causas máis tremendas foi das chamadas linguas periféricas. Tragaban con todo, pero non tragaron con eso. Despois se estragan, que pasa o que pasa. A mí, se non me queredes, eu non vos quero. É así de simple. Bueno, a ver, bótame de aquí. Non, a ver, eu ao principio decía que había que prender lume e eu creo que estamos, vamos, en ignición. E mellor estas palabras nos acabas de... Todos vos coñecedesme de vello, sabedes que tampouco é agora, sempre fun así. Claro. Mellor a túa charla saber que ese gorentoso plato de peixe sapo con prevede. A última vez que fixen saliume fatal. Bueno, pois moitísimas grazas a ver, moitísimas grazas a todos vos. Pois que mellor que un aplauso, non? Para... Agora disfrutamos con que...